Estamos aquí no Concello da Guarda excavando unhas estruturas que apareceron nas últimas mareas. Foron localizadas por veciños da Guarda e se notificou a Patrimonio, a Pontevedra. Eles fixeron un proxecto, isto está financiado pola Xunta, fixeron un proxecto para intentar identificar de que tipo son estas estruturas e de que época son. E máis ou menos definir por que extensión teñen. As estruturas pensamos que son unhas aíñas para facer sal, posiblemente de época romana. A intención desta intervención é iso. Aparecen uns pavimentos, uns tanques de saíña con un pavimento de pedra separados por muros de xisto. Estamos nunha praia de Seixos. Non se ten memoria histórica deste xacemento. A xente da zona non coñecía que aquí se facía sal, polo que pensamos que verdadeiramente poden ser romanas, e tampouco hai referencias medievales ás saíñas nesta zona. Vamos a estar aquí excavando 6 días de excavación. Intentarase determinar o que buscamos neses días, e despois vaise tapar, se mandará un informe á Xunta, unha memoria, e a Xunta xa decidirá o que se acaba facendo con isto.